E como acaban de ver, temos que falar agora do que está a acontecer en diversas farmacias da cidade da Coruña, porque xa son varias as que sufriron furtos nos 2 últimos meses levados a cabo pola mesma persoa. Este home entra nas farmacias e cando os traballadores se despistan acaba roubando algún produto, normalmente cosmético, porque son os que teñen por fora do mostrador. Yaiza, que sabemos polo de agora deste home? Como as farmacéuticas se poñen sobre aviso unhas ás outras do perfil deste home, coinciden nas seguintes características. Mirade para aquí, estamos falando dun home sobre de 30 anos, 1,70 m, pero eu creo que os rasgos máis característicos son estes tres daqui, que ten unha tatuaxe no pescozo que habitualmente viste de chándal e máis que ten un brillante nos dentes. Quizáis estes tres datos sexan máis determinantes para saber que podemos estar ante este presunto ladrón. E imagino, Rocío, que cando as farmacéuticas ven este perfil xa todos os sentidos alerta, non? Home, que a maioría dos farmacéuticos e farmacéuticas xa o coñecen, porque é reincidente. E como ben dicía Yaiza, xa se avisan entre os farmacéuticos a mediante unha aplicación do móvil que teñen que xa din, pois este home xa anda por aí, está de alerta. Moito ollo porque este home, como xa é reincidente, xa coñece ben as boticas e mira onde están as cámaras de seguridade e tenta, dende logo, en todo momento esquivalas. Inda así, pois collen nas imaxes, por suposto que sí, e aí o estades vendo. E que fai tamén? Pois roubar todo tipo de cremas, de cosméticos, eso sí, as que son máis caras. Mirade o que pasou cando entrou nunha farmacia da Avenida de Arteixo, aí na Coruña. Bueno, pois que a xefa deuse de conta de que lle estaba roubando e encarouse a él. Mandoulle que lle devolvera todo o que lle quitara. E despois, cando este ladrón fuxiu pola rúa, esta xefa da botica foi detrás del a correr e viuno cunha bolsa cargada de produtos, claro, di ela que sería os que anduvo roubando polas farmacias anteriormente. Que tal? Bos días. Bos días. Viñamos polo tema dos furtos que se están facendo nas farmacias. Un home que parece ser que leva unha tatuaxe, non sei se ele entrou aquí. Sí, xa entrou polo menos 4 veces. É bastante recurrente. Chegou a roubar algo, sí. Sempre expostos, evidentemente, nunca intenta entrar dentro ni moito menos, pero sempre cosmética tirando a produtos máis caros. El entra, xa se queda pola parte da cosmética, non quere axuda, pero despois, cando te queres dar conta, pois mete no bolsillo como pode. Además, sempre dá a volta, dá varias voltas, sempre. Ali hai unha cámara de seguridade. Teno ensaiado, non? Ocúltase a cámara, claro, para que non se vexa, dá a volta. Realmente, a columna xa che favorece. Xa te favorece a visión, claro. Sí, el non é moi alto, si que é delgado, e case sempre solía vestir de roupa negra, máis de que si ten unha tatuaxe na cara é moi fácil de... Ten unha tatuaxe na cara? Creo que sí, creo que ten, e además creo, non sei se ten algún dente, un brillante ou así, é moi característico. Estades avisados de que están roubando nas farmacias? Sí. Ademais, un home en concreto, polo que se conta. Aquí chegaron a roubar? No, nin o vimos, nin entraron. De momento. Pero sí que hai ese aviso entre farmacias, que se comunica, están robando... Sí, ese aviso existe, sí. Que tal, bos días? Sí, aquí roubaron? Intentarono 2 veces. Gracias a Dios que a miña xefa é moi valiente e encarouse a él e ao final accedeu a devolver as cousas. Pero sí que é verdad que tenemos unha aplicación e é unha cousa constante. Sempre a mesma persoa, unha persoa que nos describen como que ten unha tatuaxe na cara ou... Tatuaxe na cara e no cuello, vai con sudadera, moitas veces ponse unha capucha, ven, di calquer tontería para intentar despistar e intenta roubar o que pode. Xusto foi a crema máis cara, que costaba 50 euros, foi enfilado e colleuna, e a miña xefa desde atrás veuno e foi correndo e ata quería quitarlle a bolsa e todo. Vexo que hai cámaras de seguridade, non? A cámara de seguridade aí. Sí, hai 3. Ele intentou taparse das cámaras de seguridade de alguma maneira? Non parecía importarlle, o sea, foi enfilado e punto, o sea... E entre as farmacias ides notificando, non ides falando? Sí, temos unha aplicación que é para outras cousas, pero facemos como mensaxe en plan chegou o tipo da sudadera, te de cuidado por esta zona e tal. E a miña xefa nada, encarouse un pouco con el e accedeu a darlle as cousas e logo perseguiu pola calle chamando o ladrón. A xefa foi perseguindo o ladrón pola rúa? Sí. E conseguiu recuperar as cremas. As cousas e aínda quería quitarlle a bolsa que levaba outras cousas e creíamos que de outras farmacias, pero ao final eso pois levou uno, pero sí. E un home intenta atracar un banco pistola en man na cidade de Ourense, pero non contou con que os traballadores da sucursal íanlle facer fronte
ata conseguir retelo mentres non chegaba a Policía Nacional. Aconteceu onte a mediodía nunha sucursal da banca na avenida de Zamora, en plena hora de saída dos colexios e dos traballos, polo que a acción violenta non pasou desapercibida no barrio. Este home entrou na sucursal e pediulle aos traballadores os cartos da caixa, pero foron estes mesmos traballadores os que conseguiron reducilo e retelo ata que chegou a Policía Nacional. Foi un home, sí, con unha pistola de broma que entrou e que un dos empleados que o reduciu. Viu que estaba a policía dentro e collendo a alguén, o sea, esposando a alguén. Bajaron las persianas. Uno que trabajaba ahí llevaba sangre aquí. E ambulancia, e pasou algo aí dentro porque hai alguén con unha pistola. Es la primera vez que pasó así. La primera vez era solo uno, un chico o algo, ¿sabes? Eu levo aquí toda a vida e de momento é unha zona tranquila.